Ola, ola, xentiñas do Carballo Interplay. Paso por aquí rapidamente para presentarvos un capítulo de Mataría Microserie, un proxecto de min mesmo, Pedro Brandariz, e de Javier Seoane. Unha microserie porque son capítulos moi pequerrechos de 3-4 minutos, pero moi grande porque xa tedes máis de 50 capítulos disponibles en YouTube ou en Instagram. Así que nada, podedes facer unha maratón e darvos un atracón de capítulos ou poñer un cada día, por exemplo, en ayunas, que iso é moi bo para favorecer o tránsito intestinal. E eu xa me despido dicindo aquelo de longa vida ao Carballo Interplay. Carballo Interplay, Carballo Interplay, Carballo Interplay, Carballo Interplay. Carballo Interplay, Carballo Interplay.